Hoxe estamos nun dos espacios naturais máis impresionantes de Galicia, o Parque Natural Baixa Limia, Serra dos Xures. Estas son Mara e Daniela. De postureo, nin moda de Instagram. Hai que ver o planeta sen mirarse que va ben. Ven descubrir os 6 parques naturais. Son tesoros sen igual. O Aloia non é só un monte, é un lugar vivo vixiado polas aloias. Hoxe interprétase como patrimonio etnográfico, símbolo dun pasado superado e da necesidade de protexer e comprender o lobo como parte esencial do ecosistema. Estes lugares non se perden sós, pérdense cando non os coidamos.